Ola xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa do Radar, rematando tempada, que levo dicindo isto de rematar tempada moitas veces. De feito, fai 10 minutos que o dixen cando estábamos intentando gravar isto e fallou aquí a tecnología. Final de tempada que se está alongando, pero porque están salindo conversas moi guapas, conversas que merecen a pena, e conversas que non se pode dicir que non, porque non se sabe o que vai a ser a vida no futuro, igual o que agora se pode facer no futuro non. E como eu son o meu jefe, e decido eu cando remato a tempada e cando non, pois xa está. O sea, a tempada vai rematar finales de xullo, principios de agosto e hecho que hai. Pero hecho que hai porque había que traer a xente coma os nosos convidados de hoxe que veñen de alzarse vencedores xunto cas miñas queridas Ledia dun dos mellores concursos que hai de bandas a nivel España, porque é un concurso que non precisa de votos do público, un concurso no cal hai xurado profesional, no cal hai xente que ama a música e eso mola, así que ídelos ver xa en pantalla, eles son Scarecrow, a ver se ahora sí. Que tal, como estamos? Moi boas. Hola, buenas, ¿qué tal? Buenas, Buenas a todos. ¿qué tal? Muy bien. Todo muy bien. Dicía eso, que acabades de gañar xunto cas miñas queridas Leria o concurso de bandas de Cuac, que vos vai a permitir actuar no noroeste. Dende aquí vou facer un chamamento ao Concello da Coruña, que por favor, este ano vos poña as bandas vencedoras nos escenarios principales da praia, non como en algunha ocasión que os puxeron aí nos secundarios, que está guai, pero que molaría que fose na Sí, praia. claro. Isto é un chamamento pola miña parte, pero como estades con isto? Porque imagino que, joder, máis de cento e pico, 150 bandas creo que había apuntadas, vos salides vencedores, ten que ser guai, non? Ten que ser algo que axuda a motivarse. Sí, obvio, para nós, pois, bueno, ao final foi unha pequena sorpresa moi agradable que xa non contábamos con isto e claro, de tanta banda que se presentou, como decías, cento e pico, pois quedar primeiros, gañar este concurso para nós, pois, obviamente un subidón moi grande, primeiro por o que dicías, que xa que é un concurso no que organizan un xurado e o que valora todos os grupos que participan, e o segundo, pois, por ter ese premio de poder participar no Noroeste por Rock. Nos firmamos, se hai que firmar en algún sitio para poder tocar na praia, que quede claro tamén, estaríamos moi interesados. Sería un sono feito realidade, verdad? É que, joder, falaremos un poquinho máis desto máis adiante, pero claro, vencedores de Quack, o ano pasado vencedores da batalla do Flores Rock, que tamén me parece un plantexamento moi guai de como é o concurso, de como se cuida as bandas, de como é esa xente, a vosa creación como banda, o primeiro o comezo, por así dicilo, que a publicación foi no 2022, levades nada, porque como quen di, uns bebes cos pañales todavía, vaya comezo de banda que está destendo, Pues sí. Mira, a verdad que a banda a montamos principalmente para tocar na casa, que levamos un tempo en la que levamos toda a vida tocando xuntos, levamos un período de 5 anos sen tocar en grupos, sen montar nada, sen ensaiar nun local. Esa foi a idea principal. O que pasa que, bueno, unha cousa levou a outra, presentámonos aí no Flores Rock de casualidade e o gañamos. E a partir de aí sempre pois partiu todo o que está acontecendo agora. E sempre estaremos moi agradecidos ao Flores Rock por toda a oportunidade que nos deu. A verdade que se portaron maravilloso con nosotros, con nós. E bueno, chegamos até este punto, onde gañamos un concurso tan importante, tan querido como é o de Quack FM. Claro, é que imagino non que o lóxico de cando se monta unha banda é facelo por tocar cos colegas, por tocar na casa, por disfrutar sen ningún tipo de expectativa, pero claro, van surgindo estas cousas, vas gañando un par de concursos, vas vendo que o público vai reaccionando, que a cousa, entre comillas, vai funcionando, non? E supoño que eso, que ten que axudar a dicir, joder, pois, oye, vamos a darlle un poquinho máis de caña do que igual tiña despensado, non? Porque igual sacaches un disco no 22, sacaches un primeiro EP que vai ser 2 partes. Non sei se tiña despensado xa sacar todo eso, ou como se están desarrollando as cousas están levando a que o plantexamento inicial cambie.
Sí, xusto, é o que dis. Como decía Ramón, o noso primeiro plantexamento era formar un grupo por tocar, simplemente por gravar uns temas. O certo é que ese primeiro disco que autoproducimos nós foi un pouco un arranque para o que é o noso grupo, porque, bueno, cando subimos este disco e ofrecimos por diversos sectores, tuvo moi boa acollida. Decidimos dar un paso máis, que formarse un grupo de forma xa formal, ir a ensaiar, etcétera, etcétera. E a partir do Flores Rock estábamos xa coa idea de gravar un segundo disco, xa os 6 membros que estamos agora, que xa é Scarecrow de forma definitiva, da mesma maneira do que fixemos o primeiro, autoproducíndonos nós. Pero, claro, o gañar o concurso, a repercusión que tuvo nos medios, dixemos, temos que dar un paso máis e digamos que profesionalizar un pouco máis o noso traballo. Foi o punto de inflexión. Exacto. A partir de aí o que dis, pois vémonos un pouco tamén na obriga de aumentar a calidade dos nosos audios e a partir de aí pois gravamos este primeiro EP e agora estamos a puntiño xa de publicar o segundo, que ainda quizáis é un paso máis en canto mellora de son. Invertimos un pouquiño máis de cartiños espero que teña poucos que hai, sí, pero bueno. Pero bueno, sí, justo é o que dicía, sí. Pero está guai, non? Porque eu sempre digo, joder, que o que mola cando se crea unha banda ou se empeza un proxecto como solista ou demais é que todo o que poida vir sexa natural, non? Lóxicamente agora, pois, queredes mellorar en sonido, queredes que a cousa poida ir un pouco pa adiante, pero que non sexa de dicir, no, es que tenemos que sacar 3 discos en 3 anos, hai que facer isto, non, que sexa de, oye, gañades un concurso, a xente vai reaccionando e dicir, venga, e por que non damos un poquito máis? E por que non damos un poquito máis? Que sexa sen presión, non? Ainda que queirades mellorar, pero que non haxa unha obligación de ten que ser no primeiro ano temos que facer isto, no segundo isto, non, que sexa, pois a como vaya salindo. Sí, claro, nos como non vivimos desto, facémonos por pura paixón, de feito ata o noso estilo, comentámoslo moitas veces, que incluso un estilo, claro, desfasado, que xa non, prácticamente non hai grupos que fagan isto, nos facémoslo simplemente porque nos gusta a nós. Logo, exportámoslo para o mundo, e se o mundo lle gusta, nos encantados, recollemos a súa mensaxe e seguimos facendo máis música. E se non lle gustara, faríamosla igual, que quedaría para nós. Pero, sí, facemos por pura paixón. Xa temos máis de 40 anos prácticamente de media e isto pues, facémolo por pura diversión e bueno, é de agradecer, claro, sin pretensión, é de agradecer que teña tan boa acollida, porque a verdade pasalo ben, de momento está funcionando. Estamos pasando ben. É que se quixerades, que sempre digo que non hai unha fórmula exacta, pero se quixerades gustar a todo o mundo, dende logo que, como dicía, non, o estilo iríades cara a un reggaetón ou cara a un pop indie ou cara a outra cousa que pudese gustar máis a xente, non? Pero é importante facer o que un quere, o sea, xa está. Vos gusta isto? É o bueno, que vos mola? créeme que se me teño que poñer a perrear, non creo que vendemos moito, non creo, vamos, non me vexo, pero bueno. Pero sí, é certo que o noso estilo non é o actual, digamos. No, e además o que decides que vos non tedes 15 anos, tedes xa 40, tedes unha vida personal, tedes uns traballos, tedes unhas circunstancias que seguro que marcan un pouco o devenir do grupo, e é importante que o tempo que dediquedes a isto, como hoxe que estades aí ensaiando, vos faga divertir e vos faga que o tempo que estedes os 6 que digades, pois merece a pena estar aquí perdendo o tempo ou deixando de estar con as nosas familias, con os nosos amigos, pero que merezca a pena todo o esforzo, non? Créeme que é algo vocacional, porque estar un sábado ás 9 da mañá aquí é por pura vocación. Celebrando cumpleaños do noso compañeiro Freire. Do baixista. Felicidades logo. Invitounos a un café e un biscoito feito por él tamén. Bueno, oye. Moi ben. Un grupo unido. Mira, sempre ensaiades tantas horas, porque dende as 9 creo que debes estar ata unha máis ou menos, o sea, dadeslle caña de carallo, ensaiamos o que podemos. Normalmente podemos ensaiar, a verdad, que un día a semana, como moito, facemos 3 horas ou así. Cando se van acercando datas, agora ampliaremos un poquinho máis os ensaios que podemos.
bueno, o tempo que podamos para preparar aí o Noroeste ben. Bueno, é o tempo que temos, bueno. No. Nos amoldamos o que nos permita as nosas vidas. Claro, é que vos sodes unha rara avis porque sodes unha banda, sodes 6 membros nunha banda que xa é un número bastante curioso. Facedes un estilo, como dicides, que non é para nada o máis comercial. De feito, do menos comercial, pois seguramente te vayas casi ao menos. O mellor por Por eso gusto está complicado funcionando. todo, Pero o mellor por eso está funcionando, porque como é tan minoritario, é un estilo de música moi clásico, o metal, o rock da época dorada, dos grandes bandas das 70, 80, 90, quizás por eso está tendo tanto éxito. Mellor. Bueno, non sei que preguntabas, que dicías antes. Sí, non, un pouco isto de que vos ides ao underground máximo, pero te acabas de dar unha clave moi importante, que é o feito de que, non, moitas veces ti agora seguro que falades con bandas de chavales que podes coincidir ou con xente que está empezando, e claro, di, non vou facer este estilo porque é o que funciona, o que está aquí, ou este estilo de rock porque mira, estas 4 bandas sí que están funcionando, este non sei que, e a Sería un veces error, é mellor irse cara a algo que non está tan presente, algo que tivo moita importancia e hai moitas bandas que tiveron moito nome e ao final, joder, eu creo que o mundo da música é moi cíclico, todo vai a volver, hai estilos que agora están máis presentes, pero por exemplo o reggaetón puro xa non está tan presente como fai uns anos, ahora hai o máis o trap, igual dentro dos anos o rock como que facedes vos, o estilo que facedes vos, igual é o que predomina. E nunca se sabe onde pode estar ese nicho onde funcionan as cousas. Sí. Sí, bueno, non o facemos tampouco con o objetivo de triunfar realmente. Nós facemos, como dicíamos, porque é a música que nos gusta, que levamos escoitando toda a vida. É certo que ao final isto pode volver, é moi probable, xa que, pois o que dicías, o reggaetón xa empeza a estar un pouco máis pasado de moda, e o rock realmente sempre está aí presente, bueno, pois pode que volva. Pode que quizás sexamos nós quen resurga este estilo. Cando falemos dentro dos anos, diremos, lembrades cando levantachedes este estilo? Pois sí, fomos nós, sí. Nunca se sabe. Oye, eso é así, quero dicir, lóxicamente non ides ter esa pretensión de ser vos o que os que ides a facer que isto volva a ser o que era antes, pero nunca se sabe o que pode pasar e aí está o bonito tamén da vida. E que ao final volvemos ao mesmo. Nos facemos isto e é o que nos sai de forma natural. Xa cos grupos que tivemos sempre, ainda que foran de outros estilos, sempre tiveron esta base de rock clásico, de heavy metal clásico, moi influenciados por Maiden. E bueno, chegamos a este punto en que deixámonos de historias e tonterías e facemos o máis clásico que sempre nos gustou. O que nos sabe. O que nos sae de dentro. É sen pretensión. Entón, pode que a xente reacciona a esta música precisamente un pouco por eso, porque ve que estamos facendo isto de forma natural. Sí, que recorda todas esas grandes bandas. Recorda igual a esa época, o que di Luis, a época do heavy metal e todo. Sí, quizás esta é a clave, porque o que facemos por paixón pura e dura, non o facemos por pretensión de ningún tipo. Quizás isto tamén transmitímolo de alguna maneira e a xente pois o recibe, que é unha música que facemos nós de verdade, sen intención de gañar a vida con isto, nin facer caixa. Entón, quizás, pois por eso está a funcionar tamén o noso grupo nestes instantes. Bueno, isto é a grandísima voz de Carlos Barreira, que é moi modesto el, pero tamén aporta. Bueno, cuidado, a voz é todos, porque isto, e eu aquí todo o mundo sabe que eu son, por exemplo, un defensor moi grande dos baixos e das baterías nas bandas, que sempre son como os máis olvidados e están aí, e isto é unha realidade. Cando hai unha banda, hai unha voz, hai instrumentos, todos teñen importancia porque como calquera dos instrumentos, sexa o vocal ou a guitarra o baixo, o faga horrible e toque como la mierda, eso non vai a funcionar para nada.
Todos aportamos. Bueno, ahora cando Carlos di, bueno, porque tamén Luís é un gran guitarrista ou Freire un gran baixista. Estaba a puntiño de dicirlo, levantou aí. Está claro que todos poñemos o noso grano de arena. Pero como vos notades vos? Como diciste, vos tiñes xa experiencias en outras bandas e demais, pero dende que formades esta banda a este momento, como vos notades a evolución? Vos notades máis conxuntados? Notades que a cousa tocades mellor sen ter que falarvos? Hai máis unión? Como valorades dende ese primeiro disco que sacades, dende esa primeira aparición a este momento? Sí, a ver, es que levamos máis de 20 anos tocando xuntos, en distintas bandas. Entonces eso notase, claro, na hora de tocar. Sale un pouco de forma natural, de forma sen todas as cousas, metémonos moi ben. Entonces, bueno, son pouco, non? Sí, eu creo que estamos no noso mellor momento musical, porque notase no local que é iso, chegamos con un tema e non hai casi que falar, saen as cousas de forma natural. Notas a madurez. Quizás estaba, eu polo menos pola miña parte, estou un pouco máis oxidado técnicamente na guitarra, pero estou no mellor momento musical en canto a disfrutar, porque é eso, isto como facemos sen intención ni siquiera de dar directos o que saia, bueno, pois o que vaya saindo, non temos que facer 30 concertos en 2 meses, ni facer tal, entón creo que estamos no noso mellor momento musical, precisamente porque non temos ningún tipo de presión. Notanse os anos. Claro, Sí, é temos certo. máis experiencia. É certo que a diferencia quizáis de fai 20 anos cando comezamos agora é que, claro, hai un avance tecnolóxico tan grande que, claro, ti antes chegabas ao local cun tema, por exemplo, Ramón, que era o que solía facer cando comezamos, e claro, levaba ese tema local, tiña que explicárnoslo, tiñamos que machacalo aí, e agora mesmo é moi sinxelo, porque podes gravarte na casa, podes meter a túa propia batería coa guitarra, podes meter 3 guitarras, unha liana de baixo, podes facer o que queiras, escóitalo tranquilamente e xa levas o tema ao local prácticamente aprendido. Entonces, isto sí que facilita tamén moito máis o que é a hora de sacar os temas. Que maravilla eso, Estamos no século XXI, nos casi comezamos no 20, incluso. Claro, é que eso vos iba a decir, porque maiores. Con 20 anos de experiencia, joder, a evolución xa non en 20 anos, senón en 5 anos, é unha puta pasada o que mellorou todo e os avances, o que dicías ti, o sea, ahora na casa, unha persona sola, solo ti ca voz, por exemplo, te podes crear ti na túa casa o tema, tendo todo, chegar e dicirlle así é a idea que teño, así como creo que sone a batería, pues se lle dá os toques, non? Pero cunha maquiniña, cun ordenador, se pode facer xa auténticas maravillas. Recordo os primeiros temas que componía cando tiña 14 ou 15 anos, que tiña un cassette destes pequenos, cun micro, sí, dabas rec play, tocaba la guitarra, despois parabas, volvías antes, estabas aí para atrás, escoitabas e dices, este riff está guapo. E así compoñía. Bueno, para facer o millor unha entrevista a Caracas, a Venezuela ou a tal, primeiro habría que escribir. A ver se había resposta un par de meses despois. Pero vos claro, porque isto ao mesmo tempo é positivo, non? A parte tecnológica, os avances que hai, pero tamén é un pouco negativo ás veces a hora de gravar, non? Porque ti vas, por exemplo, vos metedes ao estudio ou gravades vos na vosa casa como ese primeiro traballo, e claro, hai moitas cousas que se poden meter no estudio para que o que se escoita na casa sone moito mellor. Podes meter moitos efectos, podes meter moitos instrumentos que despois non van estar no directo. Cal é o vosso plantexamento neste aspecto? O que vos gusta é gravar o que podes facer ou como? Nos eso é algo que temos moi estudiado. Evidentemente, aproveitamos o estudio, igual, ainda que haxa cousas que non podas facer en directo, aproveitamos o estudio para que sea máis grandioso o EP ou os temas grabados, digamos. Pero sempre pensando como vamos a defender en directo. Que en directo non se note que hai esa perda dese son ou desa cuarta guitarra que lle metiches ou dun coro ou tal. Entón, sempre o facemos pensando en eso. A base, a esencia que se poida defender sempre en directo. Claro, unha cousa é a grabación e outra cousa é o directo. Tamén sería un torpe pola nosa parte non aproveitar os recursos dun estudio, dunha grabación, porque non vas facer algo, sobre todo en este estilo, porque ainda hai estilos que sí que se prestan a que sonen moi naturales, guitarra, baixo, batera, punto, se acabou, pero hai outros estilos que
necesitan esos adornos, esas cousiñas para que son realmente grandes. Claro. É o que di Ramón, por exemplo, ti podes ter un grupo que é un baixo por liña de cordas, un baixo, unha guitarra, e podes meter no estudio 3 guitarras, 4 guitarras a soar. Logo eso de directo como carallo de efectos, non? Por eso nos temos 3 que nos permite, primeiro no estudio, pois ser o máis realistas posibles no directo, e no directo poderlo defender con total naturalidade porque é o que facemos. Entón, bueno, é o que digo, aproveitamos os recursos do estudio, por exemplo, eu podo meter moitas voces de forma coral, estamos preparando de feito agora para os directos o que eles únanse pouco a pouco. Axudamos en directo, Claro. As voces non son as mismas. Outra liña non tan, Carlos, claro, pero, non tan armónica, pero bueno, aportamos. Claro, o directo tes o recurso máis importante que che ve. O público está a ver. Entón, tes que ter unha imaxe potente e tes que transmitir. Bueno, aparte de tocar ben, obviamente. Entón, bueno, que buscamos nos, quizáis no directo hai máis potencia, un sonido pois contundente, e no estudio tamén, pero podemos adornar un pouquiño máis. Pero eu creo que tampouco vai haber moita diferencia do que é o estudio a que, non, ahora mesmo, de feito o EP2 creo que non vai haber moita diferencia do que é o directo ao estudio. Claro, que ao final, como sempre digo eu, o directo é o que marca todo. Quer dicir, ti podes adornar, podes facer o que queiras no estudio, pero no directo, sexa como sexas, se parezca o grabado ou o fagas de outra maneira, pero de forma potente. Ou no directo o defendes guai, ou o resto non vai servir para nada. Claro, caese todo, sí, eso está claro. Se faz mal no directo é onde che ven, onde a xente, bueno, nós que somos da cultura do directo, sobre todo, ainda que agora a música casi consúmese máis en YouTube que nos concertos, pero sí, a nosa esencia é o directo. Mira, vos a preguntar porque están, non sei se controlas un pouco redes sociales tipo Twitter ou deste rollo, pero nestes días está un pouco hai unha polémica de Bunbury, de que parou un concerto e botoulle unha bronca a un que estaba en primeira fila por estar grabando co teléfono, e agora que estamos falando do directo, e creo que, por exemplo, para bandas como a vos, que estades comezando con este proxecto, que a xente grave ou comparta suele ser positivo, non? Porque axuda a poder chegar a xente. Vos sodes... vos importa que a xente este grabando nos vosos concertos? Vos sodes de gravar nos concertos? Ou sodes antiteléfono? Hai que adaptarse aos novos tempos, é algo que está sucedendo, é algo que así e tes que adaptar. A mí particularmente non é algo que me moleste para mí. Outra cousa é que cada un é libre de facer ou de disfrutar a súa vida, por decirlo de alguna maneira, queira. Quen queira estar vendo un concerto e gravalo inteiro, casi velo polo móvil, é unha opción. E quen queira sacar unha foto, gravar un vídeo, uns minutos, despois guardar o móvil e disfrutar do directo, desa experiencia, tamén hai que adaptarse e respetar todas as opcións. É algo que está pasando, que é así, non ten sentido que che moleste ou que o rechaces. É así, nos concertos vense un mogollón de móviles, todo o mundo usa o móvil xa para todo, hai que adaptarse, punto. A mí non me molesta para mí. Sí, cambiou o chisqueiro por o móvil agora. Tal cual, tal. Claro. Mira, do que levades agora mismo tocado, do que levades feito en directo, con que día ou con que actuación vos quedaríades como a máis divertida? Creo que a resposta está clara, pero... Unha experiencia que, ainda que leves moitos anos tocando, é unha experiencia que é moi difícil de conseguir, porque ti ten en conta que nos sustituimos a unha banda que era casi cabeza de cartel. O sea, tocamos xusto antes de Banda Basotti nun horario privilegiado. Entón, bueno, ali, non sei, 4.000 persoas podía haber. E aparte de por todo en xeral... Eso, ainda que leves anos tocando, é difícil de conseguir. Entón, tivemos unha sorte tremenda. Xa agradecemos moito, pero seguimos agradecendo o espectacular traballo dos técnicos de sonido. O sonido era increíble. Como nos trataron tamén. Entonces todo, o trato, o escenario, todo. Pero encima o sonido era brutal. Eso para un músico é un privilexio. Poder tocar en esas condicións soño. Claro, é que sentirte, non, porque ao final
estás nun festival, porque, joder, é un festival con moito nome, un festival con bandas moi potentes, ir a tocar e sentirte o que dicides agora, como se forades tamén un cabeza de cartel, como se forades a banda máis importante do día, estando os nomes que había, non? Quen tocaba despois de vos, eso ten que ser tamén guai para vos dicir, joder, non somos, vale, se gañamos un concurso, estamos aquí, circunstancias, o que queiras, pero somos un máis dentro deste engranaxe do festival. Claro, Sí, claro. En todo momento nos trataron como a un grupo máis dos grandes da liga. Bueno, pois eso, a nivel de Coma, Van Troy, Banda Basotti, Síncope, pois éramos un máis. hasta tiñamos unha toalla para cada un no camerino que dicíamos cunha ao millor compartimos e non pasará, pero bueno, unha toalla para cada un. Xa se poderemos elegir color, xa sería eso. Bueno, hostia, eso xa, igual eso xa é de termos xa aí os top on top. Hasta o máis mínimo detalle foi increíble, o trato que nos deu. Bueno, tamén supoño, non, desas experiencias que pase o que pase no futuro, o camiño que percorrades, os discos que saquedes ou onde toquedes, estas cousas xa para vos e aparte con todos estes anos que levades tocando de dicir, mira, xa merece a pena, non todo o que estamos a facer, como falábamos antes, quitarlle tempo ás vosas vidas por estas experiencias, non, que xa vos levades para a tumba, como quen di. Sí, un gran recordo, sen dúbida, o Flores, algo que lembraremos sempre. Totalmente. Eu por aí no meu epitafio toquei no Flores Rock ano 2024. Pero bueno, a maior satisfacción é que poder estar tocando e facendo música que te gusta, non condicionado por nada. E encima que sea recíproco e que a xente que este escoitando a tua música e que lle guste. Entón, eso creo que é o maior premio. Claro, porque ver a Bueno, xente... vou engadir que tamén vou engadir no meu epitafio que tamén no noroeste pop rock, que ainda non chegou, pero bueno, como vai chegar, tamén que non cae por descontado, pero bueno, aclaralo. Ten que ser tamén unha cousa impresionante subirse a un escenario, ver que a xente pode cantar estas cancións, pode bailar contigo, está disfrutando, joder, eso ten que tamén volar a cabeza increíble, non? Sí, para mí, por exemplo, recordo, pues xa que falamos de Flores Rock, a mí esos detalles son os que, pues como estamos facendo un tipo de música que xa non hai, bandas claro que hai, pero non hai moitas, nos está heavy metal clásico, moi da old school, pois ver detalles como recordo no Flores Rock, había un con camiseta Iron Maiden que debía ser un tipo de uns 50 e tantos anos, pero calvo con pelo branco canoso todo polas acabou quitando a camiseta, o vía cos cornos levantados, para mí esas cousas xa son, por exemplo, non? Recordo tamén outro chaval despois se acercou a primeira fila que estaba allí con o tema cando tocamos Red White Rain, tamén levantando os cornos, levaba a camiseta metálica, non sei que. Entón, eso é o que dá moita satisfacción, que ves que ti gustache esa música, estás facendo eso de forma natural, sin ninguna pretensión, sin saber se vai ter saída ou non, pero que hai xente que escoita o mesmo que a ti, que o aprecia e que o está disfrutando in situ, non? E onde vos gustaría, soñando un pouquiño dentro desto que non o faces con pretensións, senón por disfrutar, por pasalo ben, pero onde sería esos próximos escenarios ou esos festivales onde digades, vale, xa con isto sí que xa nos podemos morrer agora sí ou sí, porque xa tocamos aquí, xa fixemos isto? Bueno, para min sería telonear a Iron Maiden. Sí. Para mí, bueno, sí. se estamos falando de soñar, soñar é libre, e se pode soñar o que un queira, senón Sí. non estamos falando de soños. Para min, claro, se poderá elegir. Cal é o teu soño que tal? Pois para min tocar nun gran estadio, nun gran evento destas magnitudes, deste nivel, tocar, compartir escenario con Iron Maiden. Na praia da Coruña sería aí sería a hostia. Tocar na praia, Claro, eso é moi especial, porque sendo de aquí, levan tantos anos que fomos ali a ver concertos na praia, sempre é unha fecha moi especial para todos os que somos da Coruña. Eso sería algo moi bonito, moi especial. Xa podemos morrer tranquilos. Tocar a 7 da noite, claro.
Bueno, claro, xa de pedir, non? Mira, esto como soño, pero se eu agora vos digo que lle dades un consello a algunha banda, algún rapaz que este empezando, por exemplo, algún rapaz que vos puidese ver no Flores Rock ou vos vai a ver no Noroeste, como lle plantexaríades o feito de, veña, montado unha banda, queres facer música, pero que consello lle darías como máis importante? Para min é moi importante non deixarse levar polas modas. Dentro do ámbito xa especializado, non? Falando entre músicos, se leva este tipo de armonías, se leva este tipo de patróns dentro dun estilo característico do power metal, do thrash metal, senón que fagas o que te sale a ti de dentro. Que nadie che diga se eso está ben, se eso está mal, se eso está anticuado, desfasado, se eso non se fai desa maneira, porque a ti te sale de dentro. Sempre, para min sería o mellor consello. Facer a música que a ti te gusta. E despois moito traballo a hora de facer os temas, pois analizalos, escoitalos, ver que é o que pide o tema, non facer Traballar en función... o error que cometemos todos cando somos novos, é intentar facer cousas, meter aí cousas no tema que dices isto para un montón, isto tal, pero igual o tema non o pide. Ao final é un traballo de... Se hai que facer unha quinta baile, é o traballo que tens que facer. Traballar para o tema, para a música, para a canción, non traballar para ti mesmo, para un instrumento, traballar sempre en conxunto e pensar no beneficio da canción, que a canción mellore, que o que mellor lle ven a canción. Pois, sen dúbida, porque é un dos fallos que eu detecto a xente que pasa por aquí ou bandas que empezas a escoitar que a veces queren meter moitas cousas, sexa o estilo que sexa, pero queren meter moitas cousas, queren facer un tema espectacular que chama a atención por un solo de guitarra ou por unha voz non sei que, e a veces no tema o que decides, non pide tantas cousas, senón que o tema, canto máis sinxelo moitas veces, mellor para que funcione. A veces non, pero... Tamén hai que entender, sobre todo cando se máis novo, normal, é un proceso por o que hai que pasar, cando se máis novo, se ten menos experiencia, pois hai que ir aprendendo toda a vida. E a veces, pois, de forma un pouco sen querer, se tiende a eso, non? Pero, bueno, é un consello que se pode dar e xa cando se vai haciendo máis experiencia, máis vaste dando conta do importante, como calquer cousa na vida, pois o importante é o conxunto, a canción, e o que te convén nese momento a composición, non? Mira, tedes no horizonte o Noroeste Pop Rock, que eso xa está confirmado que vai a ser. Haberá que ver que día, oxalá, como dicía ao principio, poida ser na praia, porque, como dicía ao principio, creo que unha das gracias que ten o concurso é que as bandas poidedes tocar na praia, que o que mola, pero que outras cousiñas hai no horizonte? Hai algunha data por aí que manexades máis? Como se presenta o futuro? Vamos sacar agora o cartel con todas as datas do tour. A partir de setembro. Sí, vai ser bueno, en agosto, vai ser. Agora sí, claro. Temos concertos ahora de todos os meses, desde agosto ata abril, marzo, menos descansamos o mes de enero. O mes de xaneiro. Bueno, vamos a estar no mes de setembro, vamos a estar en Sarria, vamos a ir a Salamún en Santiago, despois Coruña, vamos a estar en Gijón, na Bola 8, en Pontevedra no Troncobar, polo 26 aniversario do Troncobar, vamos a estar en... Bueno, esa é unha fecha que a mí fai moita ilusión. Sacaremos ahora, en 2 semanas, sacaremos xa o cartel co tour, coa agenda toda para que queda de ano e para o ano que ven. Pois estaremos atentos, como sempre, na descripción estarán as vosas redes, tanto para escoitar a vosa música como para seguir as publicacións. Eu desexar pola miña parte que o Noroeste me coincida guai e poida acudir. Seguramente non poida meterme moi a tope, porque espero estar operado o combro aí xa estando a recuperar, co cal terei que velo un poquinho nunha esquina, pero estaremos. E tamén esa nova musiquiña que está aí, que non sei se manejades algunha data ou, claro, estas cousas
a veces hai cambios nese novo EP. Sí, mira, o EP xa está para salir, día Sí. 18, Ao principio 18 porque deste mes. sí, a produtora marcounos a data para o 18, exactamente, sabes ti. Sí, díxome que o 18. Íbamos a sacar antes, pero hai que esperar o día 18, sacaremos xa inmediatamente en plataformas digitais. Poucos días despois, cuestión de semanas, sacaremos xa o formato físico. Así que nada, en breve, en poucos días, lanzaremos xa o novo traballo. Pois, dígovos unha cousa, o traballo está bendecido xa, vai a ser un éxito porque sale o día do meu cumpleanos. Vamos, de cumpre en cumpre, hoxe. Que eu cumplo 18, o sea que mira ti que bo día para... De feito, vou non tomar como un regalo de vos cara a min, vale? O sea, vou facer como que publique ese día para regalarme a min. Que non está mal. Pois mira, rapazes, non vos quero quitar moito máis tempo, que estades aí ensaiando. Está ese lanzamento xa aí no futuro, está ese noroeste que hai que prepararlo moi ben porque é unha data moi importante. Convidarvos a que volvades por aquí nun futuro, cando xa estedes con esa gira, pois para falar dos concertos aí que veñen ou falar simplemente de música ou da vida. Cando queiras, estamos a disposición e xa sabes. Un placer, a verdade. Falar contigo. Un placer. Non seremos o teu olliño dereito, pero quizáis a partir de hoxe a ver se podemos ser o esquerdo, polo menos. A ver, o que pasa é que eu, o de Leria como olliño dereito é que eu as entrevistei cando todavía non tiñan nada publicado, encontreinas un día pola calle, vin a súa conta de Instagram, entrevisteinas cando non había nada, foron pouquiño a pouco, sacaron a música, foron facendo cousillas, e claro, que eras que non, pois... Conformámonos por esquerdo, tampouco pasa nada. Bueno, pero... un saúdo para elas tamén. Enhoraboa, claro. Enhoraboa por a selección. Pero xa vos digo, podedes ser o esquerdo ou o dereito bien, non pasa nada. A ver... Esquerdo, crow, ademais queda ben, o sea... Digo vos unha cousa, pega ben. De pequeno sempre me dicían 4 ollo, non? Porque teña as gafas, o sea, teño outro ollo dereito para vos. Bueno, tamén. Non hai problema, pero non, oxalá que o día que toquedes no noroeste poida ir porque mola. Aparte que eu digo, eu teño unha máxima, isto sempre o digo. A min vides a miña casa virtualmente, non? A miña canle, aceptes ao convite, e eu sempre teño que ir mínimo unha vez a ver a todo o mundo que ven por aquí, teño que velos unha vez en directo. Se me molan, oxalá que sexan moitas máis, pero sempre teño que ver unha vez porque, como digo, vides a miña casa, eu teño que ir a vosa casa que os escenarios. Eso é así. Se de casualidade non podes ir ao noroeste, podes vernos o 3 de outubro na Filomática. Espero que sexan moitos máis, sería boa señal, entonces, non? Oxalá sexa noroeste, Filomatic e moitos máis que pode por aí. Rapaces, mil gracias polo convite, dadelle moita caña aí nos ensaios, dadelle caña no que vai a vir. Mólame, alégrame saber que ter unha xira bastante curiosiña, con todo o esforzo que se supón, porque supón un esforzo de tempo, supón un esforzo de cartos, pero alégrame que vayades a facer uns cuantos concertos, porque eso quere dicir que a cousa vai funcionando e pa vos vai funcionando internamente, que eso é o máis importante, sen dúbida. Pois moitas gracias, é un placer falar contigo, e saúdos a toda a xente, e convidado, esperamos que vervos a todos no noroeste. Saúde. Aquí nos vemos. Saúdos, E como xa está aquí o batería, non? O extintor de Pesaixa. O batería toca con extintor, me parece maravilloso. Sí, un clásico, Pois a xente toda que viu a conversa, agradecerlle que estivese por aquí neste anaquiño, que vos siga o máis importante, que vos dé unha oportunidade, que escoite, que se acerque algunha desas datas que quedes a publicar. E como sempre digo, a tempada está rematando, xa ahora sí que de verdade a xente queda pouco despois desta conversa. Quedan varias conversas, unha podo anunciar, a ver se non se me gafa como unha que dixen que iba a ter, ao final non vai a ser, con unha persona que vos coñecedes moi ben, que estivechedes fai pouquiño, co capitán Sabrosura, que estivechedes ali, que eu tamén estive tamén a mí me levou tamén ali, o sea, cuidado.
eso, pero vai vir por aquí, vou falar con el que teño ganas tamén da súa música e de Saúdos da nosa parte. Saúdos da nosa parte. que un fenómeno, cuidado, un crack. Un crack absoluto. Pois vai ser un dos que vai pasar por aquí, vai haber algunha cousiña máis, pero como sempre digo, xente, vémonos onde haxa música, porque a vida sen música non merece a pena. Ata a próxima conversa. Chao, chao. Moitas grazas.